Ola, son Noelia Martínez de segundo de ESO. Xo a falar sobre o libro titulado O Principiño. O libro comeza cun home que fai un debuxo. Nese debuxo aparece unha boa comendo un elefante. E enseñello a todas as persoas maiores que coñece. Todo o mundo lle di que porque iban ter medo a un sombreiro cando lle preguntaba se lle tiñan medo a esa boa. Entonces, el fai o debuxo por dentro para que se vexa que hai un elefante dentro desa boa. No seguinte capítulo aparece el que deixa os soños de ser debuxante e comeza a ser piloto. Entonces colle a súa avioneta e estrellase no medio do Sahara. Ali dorme unha siesta antes de empezar a arranxar o... Entonces aparece un rapaciño, preguntei se pode debuxar un año. El que se sorprendido, pero non lle di que non. Entonces empeza a debuxarlle o año, debuxalle un e non lle gusta. Ao final acaba lle debuxando uns poucos hasta que lle debuxa un que o convence. Daí pa diante o home intenta saber moito máis sobre a vida do Principiño. Entón empeza a facer moitas preguntas de onde ven, como se chama, todo iso. Entón o Principiño empeza a contar todas as historias que viviu na súa vida e o protagonista faise moi amigo dele. Hasta que ocorre algo ao ler o libro. Adeus.